Pasamos agora aos deportes e con moi boas noticias nesta xornada. O tivo lugar é a xornada de iniciación para o que será o próximo equipo de fútbol feminino do Club Deportivo Arenteiro. Estivemos ali. Espiñedo acolleu esta maña a xornada de iniciación do equipo feminino do Club Deportivo Arenteiro. Pola mañá participaron as mozas nacidas do 2007 en adiante e pola tarde xa as máis veteranas as nacidas en 2006 e anos anteriores. En total, foron máis de 40 mozas de diferentes idades as que desfrutaron hoxe do fútbol, algunhas delas por primeira vez e outras xa expertas na materia. Sobre todo para esas nenas que nunca practicaran o fútbol, pois pues dálle a oportunidade que, de que o practiquen e de que, e que, de que, de que disfruten del sobre todo, de que vexan que é un deporte que falla non só era para nenos, para nenos e que agora non, que agora é para nenas. O clube por eso un pouco creou, creou o equipo feminino para pues, para empuxe a rapazas e que se animen a, a xogar o fútbol. A finalidade desta xornada de iniciación é a de amosarlles o que pode aportar este deporte e facerlles atractiva a proposta de xuntos poder formar un equipo feminino, liderando como iniciativa nesta provincia, na que soamente hai outro equipo de fútbol base formado por mulleres. Eh, nos temos por ahora para esta iniciación sobre 45 mulleres e nenas, Entón, eh, cantas máis veñan mellor, se xa o comentou o clube, un, un equipo femenino vai haber, ver, eh, cantas máis nenas, máis, máis equipos, haberá, ese é o objetivo. Ser o, o segundo único clube que de rapazas e, e mulleres que hai en, en Ourense, entón, que se escriban as máis posibles, haberá moitos máis equipos. Eso é un pouco que queremos, enganchalas, que lles gusten e que, de, que practiquen o deporte. Ademais de ilusión por votar esta proposta diante, hoxe houbo moitas gañas de facer historia.